A calor non dá tregua. A Xunta amplía a alerta vermella por altas temperaturas a 158 concellos. Están afectadas zonas das 4 provincias. Nelas, mañá suspenderase o deporte federado no exterior. Recoméndase especial cuidado pros grupos de risco, principalmente menores de 4 anos e maiores de 65. Facenda investiga a José Luis Rodríguez Zapatero, a súa muller e as súas fillas. A Axencia Tributaria comunicou ao xuíz que lles abriu unha inspección fiscal a mediados de xuño para analizar todas as declaracións de impostos desde 2021 ata 2025. Dolores Vilavedra xa é a nova presidenta do Consello da Cultura Galega. Aspira a facer a cultura máis accesible e ofrece máxima colaboración. O presidente da Xunta aboga por estreitar lazos institucionais para afrontar desafíos como o Pacto pola Lingua e o próximo Xacobeo. O Resurrection Fest destaca pola súa música, pero tamén pola vestimenta. Unha estética diferente, elaborada, orixinal. Un vestiario que reflicte unha forma de vivir o rock e o metal. Hoxe, no Telexornal Serán, botamos unha ollada á indumentaria máis provocativa do Resu. Boas noites. Nova xornada abafante. 213 concellos galegos están agora mesmo en alerta por altas temperaturas. Falamos de prácticamente todo o territorio. Na maioría deles, a alerta é de cor vermella. A Xunta advirte, este non vai ser, Patricia, un episodio breve. Non, e ademais este episodio de calor deixou temperaturas especialmente altas, os termómetros disparados, sobre todo nas Rías Baixas e tamén na Bacía do Miño. Un exemplo, aquí en Redondela hoxe soportáronse 39 graus, pero esta vaga de calor afectalle a prácticamente toda Galicia e deixou temperaturas altísimas en zonas que non é habitual. Por iso a Xunta viuse na obriga de estender esa alerta vermella por risco para a saúde en 158 concellos. As autoridades sanitarias chaman a extremar as precaucións para protexerse da calor, sobre todo aqueles grupos considerados de risco, os nenos menores de 4 anos, os maiores de 65 e tamén os enfermos crónicos. Pero ollo que calquera pode sufrir un golpe de calor e chaman a que nos hidratemos constantemente e as persoas que traballan ao sol, que traballan na rúa, a que fagan descansos. Albina ten 86 anos e vive soa. É un exemplo das persoas sobre as que extremar os cuidados con alerta por vaga de calor. E hai momentos que te dá unos sofocos tremendos, porque como que te mareas. Igual que nas vagas de frío, coa calor extrema e duradeira, tamén están en risco as persoas en situación de rúa. Que non haya vacantes no albergue municipal, derivamos a hoteles e hostais. Os consellos sobre hidratación e descansos tamén son imprescindibles pros que traballan a intemperie. Moito calor, chega un momento que xa non sabes a que temperatura estás despois de tantas horas. Porque esta vaga de calor pode durar varios días e afecta a sitios onde non están afeitos. Carral, no norte da Coruña, o parque infantil está baleiro. A piscina chea de pequenos, outro grupo vulnerable nesta situación, sobre todo os menores de 4 anos e os bebés. Non me gusta. Non che gusta o calor? No. Saliendo de casa, porque en casa está moi quente. Estoy colorada. Os nenos na casa non poden estar, entón, pois, eso, entre praia e piscina, pois, intentamos pasalo como podemos. A Xunta ampliou o nivel 3 de alerta ao vermello a 158 concellos, o activar alerta en boa parte da provincia de Lugo. Nin sequera en Maceda, na montaña ourensá, se afán episodios de calor tan longos e repetitivos. A noite que vai aparecer sí que refresca, pero xa últimamente nin eso. Horroroso, vaya, unha sabaniña sobra, é todo aberto. Están as temperaturas máis altas desde hai uns anos, cada día vamos a máis, non? Pero as máximas registraronse este venres na Bacía do Miño nas Rías Baixas. Todas as localidades a carón do mar superaron os 30 graus, moitas os 35 e algunhas como Redondela ou Sanxenxo andaron preto dos 40 graus. Con este panorama, os areais estiveron ateigados e semella que así seguirán na fin de semana. A calor somete a case todo o país, pero aínda quedan refuxios onde escapar ás altas temperaturas. Enclaves como Fisterra ou como Muxía resisten a este sol abrasador. Vemos imaxe en directo a través das nosas cámaras web. Alí aínda saben o que é desfrutar de pequenos praceres como conciliar o sono ou poder pasear a frescas en medo a esas temperaturas. Pero tamén se libran da alerta pola calor os veciños da Mariña Lucense, onde hoxe os termómetros non superaron os 23 graus, quen os collera.
A Mariña lucense convertese hoxe nun auténtico refuxio climático e das poucas zonas de Galicia onde non temos ningunha alerta pola calor, algo que, sen dúbida, moitos agradecen. Bueno, pois hai que aproveitar, porque seguramente que ali vai vir. Pero bueno, está ben. Hoxe aguántase moi ben, non hai problema. As noites caen fresquiñas, O sea, que a sorte que temos. En puntos como Cervo ou Burela non superaron os 22 graus, o que permite tamén sair á rúa a facer cousas que os días de 40 graus non podemos facer. Para pasear con la niña, tomar un poco el aire, ¿sabes? Y sombrear un poco. Y tomar el sol también para la vitamina D. Por que non? Algo de deporte. Suelo correr por aquí todos los días y es verdad que la semana pasada hizo bastante calor, pero de momento se lleva bien. No puedo quejar, no quiero quejar. Mira, estoy corriendo en este sol, todo bien. Un poco de sudor, pero nada grave. Poden aproveitar tamén os próximos días, porque a previsión fala de que a Mariña vai manter estas temperaturas tamén na fin de semana. Abrimos capítulo de política nacional co foco de novo na crónica xudicial. Facenda ten aberta unha investigación a Zapatero, a súa muller e as súas fillas. Así llo comunica o xuiz Calama que investiga o caso Plus Ultra. A Axencia Tributaria comezou as pescudas a mediados do mes pasado e céntrase nas declaracións entre os anos 21 e 24. Tamén investiga o empresario e presunto home de palla do expresidente Julio Martínez e varias empresas. Con todo, a Axencia Tributaria pide ao xuiz paralizar estas investigacións para dar prioridade á causa penal. Aumentan as voces que piden a dimisión da directora da Garda Civil tras a súa imputación no marco da investigación do caso Leire. O Goberno asegura que mantén a súa confianza en Mercedes González. Deben marcharse. As asociacións de gardas civís piden a dimisión da súa directora xeral, Mercedes González, e do seu número 2, o DAO Manuel Llamas, tras seren imputados na Audiencia Nacional. Van presentarse ademais como acusación popular. Exigiremos medidas cautelares para apartar del cargo a la directora general y al DAO, porque su continuidad puede condicionar o alterar una investigación judicial que ahora mismo está en curso. Pero o Goberno descarta polo momento o seu cesamento. Desde el Gobierno mantenemos la confianza en la directora general de la Guardia Civil. Es el momento de respetar los tiempos judiciales. No creo que nadie dude de que si existe una prueba la veremos en breve. Y si no existe lo veremos también. O PP aféalle esa postura. Están todos tan hasta el cuello que ya no cesan a nadie. E aínda así volve pedir a súa dimisión. ¿Alguien se cree que la directora general de la Guardia Civil imputada realmente está preocupada por las condiciones de trabajo de los agentes de la Guardia Civil? Este venres tamén declarou nos xulgados o vicepresidente da SEPI. Está imputado no caso que investiga o rescate de Air Europa. Ha contestado a todo el mundo porque puede contestar a todo el mundo. Bartolomé Lora negou irregularidades na concesión de axudas á aeroliña durante a pandemia. O xuiz que investiga o caso Coldo cita declarar a Jéssica Rodríguez, exparella de Ábalos, e un irmán de Coldo, Joseba García. Están chamados a comparecer como investigados o 20 de xullo na Audiencia Nacional xunto a un subdirector de Adif. O xuiz Ismael Moreno cítaos o considerar que participaron na contratación ilícita de Jéssica por dúas empresas dependentes do Ministerio de Transportes. Dolores Vilavedra converteuse esta mañá na segunda muller que preside o Consello da Cultura Galega. Vilavedra trasladoulle á Xunta a súa vontade de colaboración, unha proposta que recolleu Alfonso Rueda. Dolores Vilavedra aspira a facer a cultura máis accesible. Reivindica a autonomía do Consello ao tempo que ofrece colaboración ao Goberno galego. Lealdade e respeto institucional. Máxima colaboración. Alfonso Rueda recolle o ofrecemento. Para o presidente da Xunta, a colaboración institucional é clave para asumir novos retos, entre eles o Xacobeo e o Pacto pola Lingua. Este ano 2026 é o ano do noso Pacto pola Lingua, que, dende logo, en da Xunta de Galicia plantexaremos sin ningún tipo de apriorismos, nin ideolóxicos, nin ningún tipo de presuizo, e con único obxectivo de acadar unha meta común, que é engrandecer a nosa lingua. Rueda reivindicou o papel do Consello na fortaleza que amosa hoxendía o sector cultural galego. Máis asuntos da actualidade deste venres. O incendio declarado pola mañá na Bisbal de Empurdá, en Xirona,
Avanza sen control, avivado pola tramontana e con varios focos secundarios. Polo momento, obrigou a confinar 12.000 persoas de 12 localidades da Costa Brava debido á intensidade do fume, aínda que a alerta esténdese a unhas 45.000 persoas. A unidade militar de emerxencias xa se sumou ás tarefas de extinción dun lume que eleva calcinadas polo de agora 1.300 hectáreas, segundo a última actualización. Os Mossos detiveron un home pola súa presunta relación co incendio que parece que se orixinou por uns traballos cunha radial na zona. E 9 días despois do dobre terremoto continúa en Venezuela a busca de superviventes. As esperanzas céntranse hoxe nun cativo de 9 anos atrapado na Guaira. Son case 2.600 os falecidos, 30 deles españois. Un equipo de rescatistas españois detecta sinais de vida baixo os cascallos. ¡Silencio! ¡Se escucha! ¡Vamos! ¡Sí hay, sí hay! Pero a esperanza pronto desemboca en frustración. Podría haber la vida. Se escuchaba un pequeño sonido de fondo, pero puede ser confundido con cualquier otra cosa. La perra, desde luego, no ha marcado. 9 días despois, a repetición de milagres como o vivido este xoves con Hernán Gil semellan improbables. O máis parecido é o caso de Fabio, un neno de 9 anos sepultado baixo 6 metros de cascallos en Caraballeda e de quen detectaron sinais de vida. Onde xa non hai esperanzas é no edificio onde quedou sepultada a familia de Marín. Alí os rescatistas xa deixaron paso á maquinaria pesada. A presidenta do país compareceu por primeira vez para defender a actuación do Executivo. Inmediatamente se activó el Estado venezolano en su conjunto. Pero desde o terreo seguen sucedéndose as queixas pola falta de medios. Ese servicio de grúa lo estamos pagando nosotros, de nuestro bolsillo. Me están cobrando 900 euros. ¿El día? No, 8 horas. A Guaira converteuse nun gran campamento de desprazados para dar acubillo a case 13.000 persoas que o perderon todo segundo datos do goberno venezolano. 9 días despois da catástrofe e como lembra desde o país veciño o Cristo do Corcovado, Venezuela segue dependendo da solidariedade internacional. E fíxense agora neste aparatoso accidente que ocorría esta tarde en pleno centro de Vigo. Un coche esnafrouse contra outros 3 vehículos que estaban aparcados e levou tamén por diante mobiliario urbano. Crese que o condutor do vehículo puido sufrir unha indisposición e acabou perdendo o control. Houbo que acordoar a zona e foi necesaria a intervención dos bombeiros para escarcerar o home. Cúmprense 5 anos do asasinato de Samuel Luiz. Foi na madrugada do 3 de xullo de 2021, en pleno paseo marítimo da Coruña. Alí esta tarde o colectivo Alas celebrou unha vixilia para manter viva a memoria de Samuel e denunciar a LGTBI-fobia. Para o colectivo, a sentenza firme do Tribunal Supremo que ratificou a agravante de carácter homófoba marcou un antes e un despois na loita contra os delitos de odio en España. E xa hai veredictos sobre o home que en 2023 asasinou en Muros o seu pai cunha machada. A Audiencia da Coruña condenao a 23 anos de cárcere. O tribunal entende que o home lle propinou cunha machada repetidos e fortes golpes na cabeza ao pai co propósito de acabar ca súa vida. A sentenza salienta que no momento dos feitos era plenamente consciente dos seus actos. Estamos agora en Vigo, onde a policía puxo punto final a décadas de prostitución e explotación sexual nun piso coñecido por toda a cidade e que mesmo se anunciaba en internet. O precinto policial marca o punto final dun inferno que durou décadas. Es un hito porque es un piso que lleva muchos años dedicándose a la explotación sexual, a la trata de mujeres. Feitos moi serios, como a morte dunha muller por unha sobredosis. Chegaban sen saber o pesadelo que se enfrontaban. Un piso pequeño y había 10 mujeres en 3 habitaciones súper pequeñas, la verdad, parecían más armarios que habitaciones, hacinadas en literas, estaban allí 24/7 y tenían que pedir autorización para salir. A fronte a muller que lle dá nome ao piso e que tivo outros negocios en Vigo e 2 familiares máis, un clan. Ela, Sandra, con quen puidemos falar, acepta a prostitución, pero nega a explotación, a trata e o maltrato. Un relato ben diferente ao que ofreceron as vítimas. 7 días da semana, 24 horas, o servicio completo do cliente que entre pola porta. Sexa a hora que sexa. Teñen que levantarse e poñerse en fila no pasillo. Eran 10 mulleres, só denunciaron 3 porque como vítimas de trata teñen axudas e beneficios legais, pero tamén manteñen a carga das familias e os danos físicos e mentais tan difíciles de superar. E miren estas imaxes, son dunha lea entre feirantes en Boiro.
Sospeítase que empezaron a rifar polo espazo que tiña que ocupar cada atracción e que ali horta foi a máis. Houbo 3 persoas trasladadas ao hospital do Barbanza con feridas e contusións. Un dos agresores usou barras de ferro das atraccións e outros tamén empuñaron vasoiras. A Garda Civil investiga os feitos, a pesar de que non constan denuncias de ningunha das partes. A vila de Viveiro segue revolucionada arredor da música metal. Estamos na terceira xornada do Resurrection Fest. Demetrio Morenza, adiante. Sí, calquera o diría, levan xa 3 días e os ánimos e as ganas non decaen. Despois do concerto de onte de Iron Maiden, do que se fala aínda hoxe, pois esta é a xornada na que temos a Trivium agora mesmo no escenario, pero moi pendentes do que pase dentro dunhas horas, porque será o turno de Limp Bizkit, un dos grupos máis agardados nesta edición do Resu. Por certo, e mañá outro clásico, Marilyn Manson, unha vila de Viveiro que durante todos estes días se enche de milleiros e millóns de persoas que queren sentir moi cerca as súas estrelas. Podería tratarse dunha vestimenta para a ocasión. No, yo voy así por la calle habitualmente. Cabe a dúbida, miremos para onde miremos. Que teño moitísimas cancións co rollo militar, pois aproveitei e trouxen este outfit. Voy en plan situado para este concierto, voy para este grupo en específico o no. En todo caso, atrapados na paixón do Resu. Bueno, ya es nuestro tercer año. Na militancia no metal deixanse a pel e ou as pezas de roupa. Y pues la verdad es que ha costado dinerillo, pero bueno, la verdad es que está quedando bastante bien y aún no lo he terminado. Por ejemplo, el de Halloween me lo pillé en el concierto de Halloween, o el de Saxon me lo pillé en el de Saxon, y luego hay otros que no son de bandas, que son de películas, como este de aquí, que es de Regreso al Futuro. Yo voy cambiando, depende de cómo me sienta ese día, voy más, no sé, más femenina o más masculina. Outros nin falan. Solo la puntita. Bueno, para mí el Resurrection Fest es experiencia única y metal a más no poder, la verdad. ¿Qué más puedo decir de Resurrection Fest? Una experiencia única. Para mí el Resul, uno de los festivales más chulos que he conocido, la verdad. Desde que conocí este tipo de música, para mí ya... Y vamos, como todos sanos, sempre inmellorables. Como a todos os anos, inmellorable. En Sabucedo xa está todo listo para a Rapa das Bestas que se vai celebrar esta fin de semana. A organización decidiu variar os horarios dos curros polos avisos de altas temperaturas. 150 profesionais de 9 países van cubrir o evento, que está declarado Festa de Interese Turístico Internacional. A manda de cabalos de Sabucedo xa está agrupada no peche do castelo. Quedamos ás 7, salimos 7:30 xa estábamos saindo de Sabucedo, e no monte arriba xa ás 8, detrás das bestas. Na xornada participan membros da Asociación da Rapa das Bestas e dúcias de voluntarios que senten a cultura cabalar. Son días moi agitados, ponse un nervioso e tal, pero todo moi ben. Foi maravilhosa, subir até ao monte, ir à busca dos cavalos, foi formidável. As bestas pasan o inverno nos montes dos concellos veciños. Nas últimas semanas rastrexáronse 45 km cadrados. Hoxe era o día de agrupar todos os cabalos. O día foi bastante duro, moita calor, pero bueno, conseguimos bestas para o curro. Calculamos están entre 270 e 300. Agora estamos facendo justamente a última conta e xa veremos, uns minutos xa veremos máis ou menos cantas baixan para Sabucedo. Antes diso sacaranlles os localizadores ás bestas que os teñan. Despois, os aloitadores trasladarán os cabalos ao curro para cortarlles as crinas. A rapa deste ano ven condicionada pola calor. Queríamos cambiar o do sábado para as 8 e o do domingo e o luns para as 11, para que non collan as horas centrales de calor, porque bueno, queremos evitar tanto que as bestas estén cómodas co calor, como os aloitadores, como a xente do público. A Rapa das Bestas ten séculos de historia detrás. Está declarada Festa de Interese Turístico Internacional e ben de interese cultural. Tamén calor no Zoo de Madrid, onde para intentar que os animais leven mellor as altas temperaturas, instaláronlles duchas, aire acondicionado e xeados. Vendo as imaxes parece que lles gustaron.
Hoxe despediron no Acuario da Coruña a que foi estrela da instalación os últimos 20 anos, o tiburón Gastón. Cren os seus coidadores que Gastón morreu de vello, andaba polos 30 anos superando a media de longevidade da súa especie. Nos últimos meses xa advertían o desenlace, estaba máis tempo parado de normal, descansando. Gastón chegou hai 20 anos ao Acuario da Coruña tras unha corentena de meses adaptándose á temperatura das augas galegas. Non era o primeiro tiburón touro, recibiu unha femia da especie, Fermosa chamábase. A partir de hoy es un símbolo de la Casa de los Peces, porque es el bicho más grande que hemos tenido nunca. Gastón veu dun acuario na Bretaña francesa, como todas as grandes estrelas, cun pasado difícil. Empezó a tener problemas y ciertos conflictos con otros congéneres y a partir de ahí, pues, con frecuencia presentaba pequeñas heridas o roces. A súa adaptación á Casa dos Peixes foi todo un éxito, dentro e fora da auga. Pois podemos ver o tiburón Gastón. Estaba moi arriba e despois moi abajo. E tamén hai un tiburón. No mesmo inmenso tanque en que viviu Gastón queda unha trintena de pequenos tiburóns desexando herdar a atención e o cariño que acaparou el durante décadas. O verán é época de terraceo e de comer ou cear a base de petiscos. Unha práctica que non sempre resulta saudable, pero pode selo. Só hai que seguir consellos básicos como reducir fritos e fariñas e priorizar as elaboracións á prancha ou vapor. É unha imaxe moi estival, as tapas desfilando polas mesas mentres tomamos algo en boa compañía. Ahora que en esta época lo mejorcito, en verano sobre todo. Una cervecita, un pinchito y de maravilla. Está bueno esto, así de vez en cuando salir a comer uns pinchitos, forrando diñeiro sempre. Moitos xa van comidos ou ceados para a casa. Normalmente ya no cenamos al llegar. Pinchamos por aquí, tomamos algo y llegamos a casa y... Como 2 o 3 cositas de estas y ya no necesito más. Pero ese ambiente distendido pode levarnos a baixar a garda e pasarnos de calorías. Estamos comendo tortilla, uns champiñóns, quer decir que tampouco é nada así... Los champiñones es algo vegetal, tiene muy poquita grasa y la molleja es mucha proteína, ahora está de moda. Efectivamente, non ten por que ser unha mala opción. Podemos diseñar unha cea completa con muchos tipos de alimentos en unha soa ingesta. As recomendacións son sinxelas, priorizar o produto local como a polvo, mexillóns ou berberechos e mellor á vista no prato, fuxindo de salsas e fariñas. Fritos, empanados, alimentos, ese tipo de enmascarados, ¿no? Tanto como azúcares como grasas de mala calidad. Tamén importa a técnica culinaria, mellor a prancha ou ao vapor, e non renunciar ás ensaladas como tapa. Se lo echamos por encima. 9:22 minutos, hoxe no luar, gala especial solidaria con Venezuela. Boa noite, compañeiros. Hola, queridos compañeiros, un aplauso grande para toda esa Galicia que necesitamos hoxe máis que nunca, porque hoxe Venezuela vai a estar moi presente, con voces, moi con emocións. Exactamente. E tamén vamos a ter unha dose, como Deus manda, de tensión, porque temos recantos. Esta noite vamos a saber a primeira finalista. Tal cual, pero sobre todo, público de Galicia, luareiros e luareiras, necesita Venezuela da nosa axuda, hoxe con grandes voces da música venezolana. Segundo a época do ano, este informativo, o telexornal Serán, entra nas súas casas cando aínda é día ou cando xa é noite. Hoxe, con todo o verán por diante, despedimos oficialmente a temporada e asomámonos á ventá destes últimos meses lembrando dúas pingas do que fomos contando. Dende o exterior e dende o interior, dende o verán e dende o inverno. Seguimos tratando de pousar a mirada en temas grandes e tamén en temas pequenos, só aparentemente pequenos. En todo caso, grazas pola súa atención. E seguimos contando con vostedes porque o luns continuamos con este día a día de verán que aínda queda moito antes de chegar o outono e comezar unha nova temporada. Ata mañá.